A mí, cando di que vostedes non son intervencionistas, empeza a falar de cuestións ideolóxicas, recórdame o personaxe do noso entrañable Manuel María, Don Capitón, que Don Capitón, a fonte da picha que está aí saindo, entullouna porque estaba á esquerda. E como estaba á esquerda, había que entullala, non? O quiosco da música que estaba aquí en fronte, houbo que derrubalo. Derrúbao porque se traemos os domingos unha banda de música van cobrar. E a mellor esa partida de cartos que estuve empregando na banda de música non me vai o meu soldo. A capela ou ermida de Santa Isabel, ou Santa Isabel, como chamaba el, non había que rehabilitala, porque claro, con eses cartos podo empregalos mellor en convidar a empanada aos meus veciños. Vostede di que non son intervencionistas. Bueno, pero cando o patrimonio temos abandonado e está caendo e pode ser un risco para os cidadáns, para os viandantes, os veciños do castelo, vostede dá unha volta e ve o estado no que está. Aí haberá que intervir, non? De alguna forma. Vostede sai agora e ve aquí na primeira cancela que temos destas metálicas, vallas metálicas de obra, como hai un colchón aí arrumbado. A imaxe que se dá é nefasta. Haberá que pegarle un toque aos propietarios para que realmente... Non, eso non pode estar así. Bueno, non é só a casa. Mire, nos aquí xa trouxemos, se recordarán os seus compañeiros, a colación, a Torre de Taboi, a Torre de Sobrada, a Cruz do Galego, a Cruz de Maúnce, que a día de hoxe non sabemos nada dela. Vostedes si vai, que despois temos aí un rodo, polas mámoas medorras do Concello, verá que gran parte delas, gran maioría delas, están sin sinalizar, están sin limpar, están ocultas, están maltratadas. Temos o patrimonio feito, e con perdón, unha merda. Entón habrá que ter algo de vontade política e algo de sensibilidade, cousa que nós parecenos que non existe. Di dos cartos, bueno, non hai moitos plenos, aínda falábamos aquí que había 1 millón de euros de remanente de tesourería dos orzamentos de 2016, sen gastar, e aprobamos unha partida de 600.000 euros. Hai 400.000 euros. Eu non sei por canto compraron agora os novos propietarios a casa, pero xa hai tempo saiu a posa pública anteriores propietarios por 8 millóns de pesetas. Daquela non era tantos cartos, eu creo que tamén eran asumibles polo Concello. Di dos fins e fins adecuados. Bueno, non sei se segue en pé o que aparece na ficha do Inventario Xeral do Patrimonio Cultural de Galicia. Di proxecto de rehabilitación para uso hotelero. Na ficha. Non estamos dicindo que ese é o único uso, Nos dá igual que sexa para un hotel, para o turismo rural, para albergue, pero pode ser, hai tempo falábamos aquí que o Otero de Rei necesita un centro de día, pois o edificio para centro de día. Pode ser un centro cultural, pode ser unha casa da xuventude, pode ser unha casa de oficios, pode ser un viveiro de empresas que non necesitan grandes naves. Agora, cas novas tecnoloxías, cas TIC, se pode traballar nunha oficina ou nun salón como este, facer proxectos. Ou pode ser unha mestura, incluso pode utilizarse como arquivo parte desas dependencias. Ou ten un xardín fabuloso que pode ser un viveiro de árbores propias, de recuperación de árbores propias do Carrachá. Non, nós queremos que hai que intervir, ten que pasar a propiedade municipal, porque canto tempo leva así? Vostedes estaba aquí como concelleiro hai 22 anos, cando o meu compañeiro Saneco presentou esta moción, na que se pedía cousas semellantes as que estamos dicindo. Negociación con propietarios para a incorporación ao patrimonio municipal na muralla medieval do Pazo Torre dos Galloso. Negociación cos propietarios coa finalidade de adquirir para o patrimonio o Pazo Torre dos Galloso. Podría ser rendibilizado. Isto foi o 31 de maio de 1996, nun registro 343. Vostedes daquela votaron non. A día 12 votaron non. E a casa cada día está peor.